O grupo parlamentario de Águeda, tenga la palabra el señor Vázquez. Señor presidente, bueno, tengo que empezar, como no puede ser de otra manera, de otro xeito, agradecendo o apoyo a los grupos, no solo apoyo, sino a capacidad de entender argumentos educativos, pedagógicos, yo diría de sentido común básicos. No puedo decir lo mismo do voceiro do Partido Popular, sinceramente. Primero, porque me chama poderosamente a atención que nos acuse a nos de defender que os nenos se espallen, utilizo esa expresión, por los concellos, ¿no? Me resulta incluso ofensivo que se empregue este argumento cando o Partido Popular aplicou unha política extensiva de peche de escolas no rural que implica que moitos neños, nenos e nenas se teñan que desplazar máis dunha hora para poder ir á súa escola. Cunha climatoloxía como a galega, nenos de 3 anos na montaña luguesa, coñezo ben do que estou falando, nenos que se teñen que erguer 2 horas antes de ir da hora de entrada na escola e son trasladados durante máis dunha hora para poder ir a ese centro centralizado da comarca, que é o modelo que vostedes defenden. Deulle moitísimas voltas para defender algo que é absolutamente indefendible. Nos non defendemos que os nenos se espallen polos concellos. Estamos a falar de centros que están no mesmo concello, dunha parroquia ou dun mesmo concello. E nos defendemos o que defenden as familias, o que piden as familias. Esta iniciativa non é unha ocurrencia de Ague. Non nos levantamos aburridos esta mañá. Fala vostede de carretar nenos. O Partido Popular é experto en carretaxe, sí, de todo tipo. Nos defendemos o dereito das familias. E logo, alusións á normativa. Me chama poderosamente a atención. A normativa contempla a posibilidade de que se establezcan autorizacións excepcionais de transporte escolar. Autorizacións especiais que ten que asinar a xefatura territorial co cumplimento de 5 requisitos. Fíxese vostede. Que existan prazas vacantes, se cumpre. Que non comporte a modificación das rutas, se cumpre, non pedimos que se modifique ningún centímetro a ruta xa existente, que non incrementa a duración do traxecto, se cumpre, que non precisa a incorporación de máis acompañantes, se cumpre, pero non se cumpre unha das 5, unha pequena, que é que o bus durante o seu traxecto pare un segundiño a coller eses nenos. E entón argumentamos a teoría normativa, cando esa teoría normativa non se cumple nun montón de ámbitos, non moi concreto, que casualidade. O Circo de Seda si ten esta parada habilitada, algo que nos celebramos. Si se lle reconeceu esta posibilidade, si se lle permite que nenos do Urbán se trasladen o Circo de Seda facendo unha parada deste tipo. A este centro si e a outro non. Fíxese que expliquei claramente na miña iniciativa o espírito de colaboración que presiden as AMPAs. Ainda a risco das habituais vendetas do goberno, que seguramente diga, non hai problema, pois tamén yo quitamos o Circo de Seda, non se preocupe. Eles están dispostos a que se fale da súa realidade en beneficio dun centro da súa veciñanza. Eso sí é colaboración entre as familias e non o espírito deste goberno. Ahora presenta un plan estratégico para Galicia, quero facer especial referencia a isto, onde presenta como objetivo transversal a fixación de poboación no rural e a dinamización demográfica, claro. Palabras moi bonitas, pero cando hai que facer unha actuación que non importa, que non supón incremento de custos para o goberno nin para as empresas, lles damos un portazo nos fuciños ás familias e lles decimos buscade vos a vida. Eles van a seguir levando os nenos a esta escola, por suposto que van a seguir, pero non van a contar nin co máis mínimo apoio, insignificante apoio por parte do goberno, e isto é o que temos que lamentar, e é tremendamente irresponsable, como decía ao principio, porque non temos un futuro educativo para Galicia sin facer medidas, actuacións, sin incorporar e implementar medidas e actuacións que permitan a supervivencia do ensino rural, ao que o Partido Popular está empeñado en aniquilar. Esa é a realidade. Máis nada, moitas gracias. Gracias, señor Vázquez.